a emerxencia lingüística en Galicia, a situación do ensino é o modelo británico, Reino Unido e Gales. Podería coller Escocia, pero collo Gales, porque Gales si conseguiu revitalizar un pouco aí o galés. É moi complexo, é difícil metelo nun vídeo, pero vamos coller uns cuantos puntos principais. Entre os 80 e os 90, no Reino Unido, comézase unha serie de reformas educativas e todas van no discurso que aquí estamos vendo. Que estamos vendo hai anos, porque eu isto levo 15 anos dicindo. Que é a protección do profesorado, a falta de prestixio social, a falta de autoridade, sí. Por exemplo, a necesidade de que o alumnado que sí non teña que pagar as consecuencias do que non, especialmente con Margaret Thatcher, nace unha cousa que viña a dicir algo así como que chama a responsabilidade, non? É que se non quere, é que está no discurso social, é que se non queren aprender, é que se non se comportan, que os aturen na casa. Aqueles que queren non teñen culpa. O profesorado non está para educar a sociedade, cousa na que eu non creo. A sociedade educámola entre todas as persoas e a escola é o lugar principal. Pero vamos ver que pasou. Teño por aquí que recollín, pero é moi amplo, vou ver hasta onde chego, sí? Había, así como un argumento central, que era o dereito a aprender, vale? Daquela, o dereito á educación non pode estar limitado por unha minoría disruptiva. Pedíanse aulas máis tranquilas, un mellor clima escolar, mellorar a convivencia, que nos dirá o meu amigo Román de Lalín, sí? Menos violencia, menos interrupcións no proceso de aprender. Daquela falouse de Reino Unido, falou de atención especializada, apoio específico, contornas máis axeitadas e a intervención temperá. Non dixo nada que non esteamos oíndo. E daquela chegou Margaret Thatcher, que vos debe gustar moito, así. E ela falou de restaurar a autoridade docente, reducir o estrés no corpo docente, protexer a ese corpo e evitar a sensación de impotencia que se vivía nas aulas. O que está pedindo o profesorado aí fora, sí? Falábase de docentes incapaces de dar aulas polas condutas disruptivas continuas. Anos, por aí, 90, sí? Que pasaba no Reino Unido cando se plantexaba todo este problema no sistema educativo? Entre os 80 e 90 había unha crise industrial, moito desemprego, desigualdade, violencia urbana e medo ao deterioro da sociedade. Aquí estamos. E daquela a escola víase como a ese lugar onde podemos controlar parte do caos social. E chegou o cambio. A escola, anteriormente, e aquí tamén era así, víase como un espazo de integración social, un espazo común para a sociedade, para a convivencia, logo un espazo de igualación da sociedade, onde se compensaría esas desigualdades sociais que si hai, podíamos compensalas a través da escola. Tampouco non estou dicindo nada do outro mundo.
o acceso á formación abriría ese camiño, non? A ter un mellor traballo, logo ascender culturalmente, socialmente, a través da escola. E aí chega todo isto, sobre todo Margaret Thatcher foi a que metiu moita man aí, empezouse a manexar un discurso que vía a escola como unha institución de rendemento, de eficiencia, de seguridade, e a seguridade social futura comezaba na escola, e de xestión do risco. E aí nacen moitos protocolos, aquí levamos, eu creo que os últimos 15 anos, moitos dos protocolos non teñen nada que ver coa atención real á diversidade, senón coa clasificación. A política pretendía elevar eses estándares educativos e daquela o alumnado disruptivo, xa no discurso social, comezou a presentarse como un obstáculo para esa excelencia académica. Un problema estrutural para a sociedade era ese alumnado pois que non está naquel nivel que esperamos académicamente. Cando eu falo de revisar os currículos, falo de que o alumnado que xa é excelente non vai ter ningún problema, eu sei no certo, porque ao saír da primaria non vise os vertebrados e invertebrados todos os cursos de subida, sabes? E despois quere ser bióloga, a nena de grande quere ser bióloga e faltoulle aquí. Isto non funciona así. A aprendizaxe humana, podemos aprender un montón de cousas sen unha base desde a infancia. Mais aló de competencias lingüísticas básicas e matemática básica. Opinión miña é opinión de... Eu lin hai anos, non? Porque ti estás criando e interésache ensaios pedagóxicos. E isto é así, non é que o dixo eu. Pero bueno. Entrou moito no discurso social do Reino Unido, aí, pois iso, desde mediados dos 80 e todos os 90, estaba este discurso que foi plantexando unha reforma educativa de pouco a pouco, sí? Que era, falaban de burnout, medo do profesorado, a ansiedade, o deterioro desa autoridade docente. E daquela ían introducindo protocolos máis duros, que é o que se está pedindo, actuar máis rápido e dunha forma máis dura. Eu oín falar ata de sancións económicas, pero bueno, xustificaba a exclusión, e se non quere aprender, aquí non fai nada. Xustificaba, nalgúnas escolas, comezou esa presenza policial xa para atacar os problemas futuros desde a infancia, e daquela naceron os sistemas alternativos, vale? O discurso non dixo queremos expulsar aos pobres ou aquela poboación cunha capacidade intelectual, non vou dicir máis limitada, pero si menos académica. Por que é isto? Ten unha capacidade intelectual menos académica. Expulsar, non falaron de expulsión, pero entendemos, non? Interrumpen aqueles alumnos excelentes. Falaban de garantir a convivencia e as oportunidades. As políticas modernas son moi finas, non? E falan de protección, prevención, benestar, seguridade. Comeza a nacer formas que acaban dando nalgo que nos Estados Unidos xa existía e tiña un nome, e Reino Unido acolle incluso ese nome. E aquí ven o da hai que ter coidado cos discursos sociais, porque teñen consecuencias lóxicas. E nos Estados Unidos existía, Reino Unido acolle un nome para un tipo de escolas
que se chaman O camiño ao cárcere. Porque co tempo demóstrase que esta segregación, que non é segregación, senón que pon o foco na escola normal, voulle chamar, onde o alumnado non ten por que ser interrompido, o profesorado non ten que vivir con medo, e non teñen por que interrompir, porque e acaba dando nesa expulsión. Podemos expulsar o alumnado, non quere estar aquí, a familia non se implica, o que sexa, podémolo expulsar, que os aturen na casa, é ese discurso. Se os pais non o fan, eu non o teño que facer, porque eu son profe, eu non estudei para estar aquí preocupado polo mundo. E acaba, o Estado ten que facerse cargo desta infancia, son menores. Logo, digamos, non os expulsamos do sistema, pero van a outro sitio. É unha consecuencia lóxica, pasa pouco a pouco. No Reino Unido podémolo ver, chegou a pasar, no nome da excelencia, da restauración da autoridade docente e todo máis. E estes lugares deron en chamarse, como nos Estados Unidos, o camiño para o cárcere, porque logo as estadísticas din, pois aí, ao final, ese alumnado está demostrado, hai estudos que din que acaba sendo máis violento, non hai realmente esa restauración, esa reforma onde o alumnado atopa despois un camiño ao sistema convencional, máis fracaso académico, laboral, máis risco de exclusión social. Que é lóxico, porque xa os exclúes do camiño habitual de pequenos e camiñan para o futuro por outro sendeiro. Isto é así. O caso británico é moi interesante, vale? Cambia a linguaxe, antes disciplina e despois convivencia. Benestar, inclusión, protección. Pero todo iso acaba por ser disciplina e segregación. Vamos por aquí para a inclusión. Pero resulta que estás expulsando menores do ensino obrigatorio. Eu, o da excelencia e ensino obrigatorio, para min, non cadra. A veces criticamos, por exemplo, o ensino privado. Mais eu sí que creo que aquelas familias que queiran a excelencia, que queiran que a criatura sexa Einstein, deixaos ir. Se se poden permitir iso, deixaos ir. Mais acábase adoptando no ensino público lóxicas do ensino privado, mentre se critica. É que é unha incoherencia terrible. Aí é onde nace as escolas que chaman o camiño ao cárcere. Que sería algo así, como que certas políticas educativas aumentan o risco de exclusión social, de abandono, e poñen as criaturas en contacto con ese sistema policial, xudicial, como cando aquí Román se reúne coa Fiscalía. Son políticas que falan de prevención e de abordar, pero de repente a infancia está en contacto con ese sistema xudicial e policial, cando isto debería de ser algo excepcional, algo que xa existe, porque xa existe, o delito infantil existe. Hai crianzas que poden cometer un delito. Xa existe ese camiño. Pero agora é como se fosen á escola buscar cando algo anticipa que a criatura pode acabar delinquindo,
e ímolo abordar antes, para que non chegue a pasar. É perigoso, quero dicir, iso ten que ser algo como excepcional. Mais xa non o é. En Cataluña xa temos os mozos aí probando a ver como funciona isto. En Galicia o conselleiro xa se reuniu coa Fiscalía e agora chega a Edugalia e ademais imos ter ao profesorado introducindo datos para que unha intelixencia artificial valore se ese comportamento pode levar a criatura por aquí e ímolo abordar de antemán. A curiosidade é que Gales vivía un momento de emerxencia lingüística e cando se empeza a reformar todo isto no sistema escolar. É que dígovos que isto é un revival do Reino Unido vivido en Galicia. Daquela ao tempo que acontecía todo isto dos estándares, avaliación, control institucional, recuperación da autoridade docente, había un movemento social por reconstruir a cultura lingüística propia. E aquí isto bateu. A reforma británica buscaba rendemento e eficiencia e resultados cuantificables. Antes non, mais hoxe sí que collan nunha ía. E as linguas minorizadas precisan tempo, precisan comunidade, precisan inmersión e unha transmisión afectiva e cultural. E isto bate, é inevitable. En Gales empezaron a aparecer críticas que dicían que a presión polos resultados, por esa excelencia académica e por ese aula, máis disciplinada, máis batían con poder transmitir a identidade cultural e o propio galés e esa educación comunitaria. E comezou a nacer o medo ao currículo uniforme e que se perdese esa especificidade, esta que o di Castelao non sempre en Galiza, ser universais sen perder a particularidade. Logo en Galicia sería encaixar no sistema educativo que é español sen perder a particularidade. Ve agora metello o Edugalia e 4 merdas máis, de excelencia académica. Aquí o tema lingüístico acaba sendo anecdótico, porque é o que leva anos pasando na escola. É anecdótico, é Día das Letras, é Día de Rosalía, é unha patraña, porque é certo, eu os 15 últimos anos, que eu agora xa non teño contacto ca escola tan persoal, a min o do galego na escola parecíame todo unha patraña. Era máis, se a alguén non lle gusta o que digo, pois mira, a min tampouco non me gusta ver unha patraña na escola. A crítica en Gales era esta. A produción de competencias rompía coa posibilidade de crear un espazo de continuidade cultural. Nunha lingua minorizada, isto é letal. E aquí ven o momento no que Gales triunfa, o uso do galés ou remonta, coas escolas onde o galés deixa de ser asignatura para ser a forma na que está a cartelería, a lingua principal e todo máis. E isto está moi ben, e funciona, pero aquel alumnado que chaman disruptivo, que a veces o que pasa é alumnado, que digo eu, que intelectualmente non está nese nivel académico, porque é o que digo eu, porque vai ser cesteiro,
vai ser electricista, vai ser mecánico. Si, e non é un tema de máis intelixencia, menos intelixencia, senón que intelectualmente adáptase mellor ao sistema. Este alumnado, como o sistema é o británico, sigue acabando expulsado do sistema educativo convencional. Logo, ese alumnado fala menos en galés. Entran a un circuito que permite a excelencia no ensino tradicional, que permite todo iso que ven imposto polo sistema educativo, pola parte central, e daquela en Gales, esa recuperación do galés tamén deixa fora unha parte da poboación, que é aquelas crianzas que polo benestar daquelas outras que son máis dadas á excelencia e todo máis, entran a estas outras escolas onde o galés non é primordial. E, aínda que se recuperen falantes, isto é unha opinión miña, esa parte ontolóxica cultural tamén está excluíndo a parte da poboación. E no futuro veremos en que dá. Miramos ao Reino Unido, que temos que mirar aí cara ao norte, que o temos enriba no mapa mundi, podemos ver como o sistema educativo foi implementando estas melloras para protexer ao profesorado, para protexer aquel alumnado que si quere, expulsar ao que non quere que o aturen na casa, e o Estado buscou outro camiño para este outro alumnado, que os deixa excluídos, e no caso de Gales, deixaos excluídos tamén da posibilidade da vivencia ontolóxica da lingua e da cultura propias. É un espectáculo. A sociedade ten, e a política ten, solucións lóxicas para os problemas habituais que se dan en calquera sociedade.